Regulares! Boas, amados espectadores. Benvidos a un novo programa de Regulares. Hoxe falaremos de lingua e de literatura, cun profesor que é, pois, de ambas cousas. Neste caso, de lingua castelá e literatura. Así que hoxe temos connosco a David Loureiro. Benvido, David. Hola, boa tarde, que tal? Como estades? Fantásticamente ben. Moi ben, moitas grazas por convidarme a este espazo. Bueno, pois se che parece comezamos xa coas preguntas. Cando queiras, a ver se así, veña, dispara. Por que dixiste ser profesor? Buah, ostras, menudo pregunta. A pregunta primeira xa é boa, Pois creo que non o lexín. Creo que foi algo así natural. Creo que desde pequeniño era algo que bueno, que me gustaba explicar, supoño, a xente. Cando tiña 10 anos aprendín a tocar a guitarra, e dali a pouco, aos 12, dixeronme que ensinara aos que non sabían. Entón eu sabía algo, e sabía os que ensinaba os que sabían menos. E entón, de ali a pouco, creo que empecé a buscar recursos sobre como ensinar. É dicir, como explicar a outra persoa o que fixera o que eu facía coa guitarra de xeito innato, por decirlo así, ou con facilidade. E creo que me gustou iso de ensinar, e a partir de aí creo que foi algo continuado. Entón, bueno, que me veu dado, por decirlo así. E por que profesor de lingua castelá? Esa é unha boa pregunta tamén. Bueno, pois como en todo, supoño que vos que sodes estudantes teredes materias que vos gustan máis e que vos gustan menos, e moitas veces o profesorado axudamos a que guste máis ou que guste menos, claro. E a min eu tive unha sorte bárbara con varios profesores de varias materias, e unha delas era unha profesora de lingua castelá no instituto, a primeira profe que tiven. E explicaba tamén literatura, e gustábame tanto a literatura que explicaba e que nos explicou que fiquei enamorado da literatura castelá. E porque é máis abundante, digamos, que a galega aí ten aí uns séculos escuros, precisamente, non? E non hai moita literatura aí. Pero sí, gustoume por iso, quizáis, por influencia dunha profe, diría. Cal é a parte que máis te presta a hora de ensinar? Lingua ou literatura? E vouche devolver a pregunta, e ti que crees? Ti que me sofres todos os días? Bueno, 3 días á semana, ti que crees que me presta máis? Non sabería. Non? Non. Pois eu prefiro a literatura. Sen dúbida alguna. Eu creo que a lingua é interesante, pero non deixa de ser un análise do que falamos, de algo máis científico, digamos. Sí. En cambio, outro é a parte máis artística, unha parte máis creativa do ser humano, e creo que me gusta máis esa parte creativa e, sobre todo, subxetiva, porque tes que xogar moito cos teus sentimentos, co que pensas, co que viviches, para poder interpretar un texto. Entón, eso pareceme super interesante. Arrincas cousas máis, non sei, máis emotivas, quizáis. Seguindo coa parte de literatura, Sí. Os libros de lectura obligatoria son algo que escolles ti ou que está estipulado? Ou que mo escollen, non? Sí. Pero en xeral, dis? Sí, en xeral. Pois non, xeralmente escollo eu. Sí, é algo que escollo. O que pasa é que ven determinado polo temario moitas veces. Ou depende, pois imagínate, eu que sei, en bacharelato sí que son unhas obras como máis clásicas, digamos, dentro da literatura castelá. Pois eu que sei, Lazarillo de Tormes ou La Celestina ou algo así. Porque digamos que esas obras que están moi alonxadas no tempo do alumnado, pois quizáis a esas idades xa son máis fáciles de comprender, ou tes máis formación, bueno, adquiriches máis experiencia lendo textos, etcétera, etcétera. Entón, ao mellor esas obras están ben para ler aí, entón aproveito cursos máis baixos, como que estades vos, para poñer libros que traten outro tipo de temáticas transversais, pois o que sei, a relación entre persoas, non sei, diversas cuestións. Agora sí que imos cambiar un pouquiño de tema. Sí. A ver. Fastidia vir en coche todos os días? Pois si fastidia, non fastidia, pero tal como está o gasoil, dalle moito ao peto, pero non fastidia. É dicir, si tivese que poñer unha balanza,
sería o único aspecto negativo de vir aquí, Sí. de vir a Cariño. Pero despois vir a Cariño ten moitos aspectos positivos, como pode ser vos, o alumnado. Sí, para min é o principal, que ao fin e ao cabo é para o que me metí nesta profesión, para traballar con xente da vosa idade. Eso, o vos que sodes é o ben que se pasa aos compañeiros e compañeiras que teño. Entón, a parte negativa é facer moitos kilómetros, pero afortunadamente gustame conducir. E ainda encima aproveito para ir escoitando un podcast ou tal, así, dura máis ou menos unha hora. Entón, paso entretido, digamos. Sí. Aproveitas. Aproveito o tempo para escoitar, para divertirme, por decir así. Pero faise... hai veces que compras descansar un poquinho, pero son moitos kilómetros, sí. É moito gasto tamén. E pois xa para ir rematando, recoméndanos algunha obra literaria? Para vos? Para nós, ou para a audiencia, ou sí. En xeral. En xeral, déxame pensar. O último libro que lín, se queres digo o último libro que lín, vale, que me molou un mogollón, que é a última obra de Dan Brown. Dan Brown é o que fixo non sei se coñecedes, vaime sair agora, El Código da Vinci. Unha obra moi interesante, moi polémica no seu momento, e agora fixo unha que tamén é así de investigación, tipo policíaco e tal, e fala da conciencia das persoas, experiencias cercanas á morte, cousas así super interesantes. Está moi ben, gustoume moito ese libro e o recomendo, a verdade. Sorprendeume moito. E cal é o xénero literario así que máis te atrae? Eses de intriga. Os de intriga tipo policíaco, por exemplo, agora cando toca a hora de ler, por exemplo, collín un en cuarto que é o de Arantxa Portavales, que escribiu O home que matou a Antía Morgade, que é un libro que máis ou menos eu creo que se lee en cuarto, en primeiro bacharelato ou algo así. E empecé no ler onte, a primeira hora. E hoxe tocoume co outro grupo de cuarto de eso, e entón tiven que ir a outra clase para podo coller este libro, por favor, porque está moi interesante, moi interesante. Os de thriller así, policíaco, investigación, asasinatos, tal, cosas desas, está moi interesante, gustame moito. E agora sí, xa para rematar. Veña. Contasnos un chiste. Verá que lle explicar a audiencia sí, que claro, que me exixides, ¿no? Sí. Casi diariamente cada vez que entro por clase. Sí, hai que recoñecelo. Que conte un chiste. Hai xente que prefire que lle esberre antes de que conte un chiste ao mellor, ¿no? E queres que che conte un chiste dos que conto eu habitualmente. Sí. Vale. Que non contara ou que xa contara. A poder ser que non contara. Que non contara. Dicelle unha persoa a outra: oye, ¿tú sabes qué es depilar? E dice, pues quitarse los pelos uno a uno. Non dixeches que tiña que ser bo, ¿no? Este é o nivel. Este é o nivel de clase, sí, señor. Queres contar outro ou chegache ben? Pero isto é un atraco a mano armada, outro. Isto mellor xa vos lo contei. Isto que van dos globos polo deserto e dille un outro, cuidado co cactus. Sí. Sí, non? Pois agora imos darche un pequeno agasallo vale, que lle damos a todos os genial. Invitados, un pequeno chaveiro co logo do programa. Que guai, pois moitas grazas. Pois na chave do meu coche. Pois perfecto. Na chave do meu coche, sí, señor, moitas grazas, moi bonito. David, pois moitísimas grazas por estar connosco. Moitas grazas a vos, un placer. Un placer entrevistarche. Moitas grazas. E a vos, pois que xa nos veremos, que seguramente aínda queden varios programas, iso espero. Así que ata o próximo. Adeus.